Pódese ser cura e ter outro emprego? Pois sí, Carlos é un mozo ourensán que é párroco e tamén é enfermeiro no Hospital de Ourense. Como dá abasto para atender a todo? Como é ter a fregueses na igrexa e no hospital? Vocacións divinas, hoxe no termómetro. Unha e 7 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro, pois moitas dúbidas, saben? Temos sobre Carlos, que compasina dende hai uns anos esas dúas vocacións, a de sacerdote e a de enfermeiro. Cristina, creo que xa saiu de quirófano, estás con el, non? Estamos aquí con Carlos Arce, que é enfermeiro do Hospital de Ourense, e é un caso canto menos curioso. Por qué? Porque Carlos exerce e párroco da parroquia de Boborás, non? Se non me equivoco. Sí, parroquias da zona de Boborás, San Miguel de Alvarellos, Salón, Pazos de Arenteiro, Laxas e o Regueiro. E a maiores, pois, traballa de enfermeiro no hospital. Dime, cal é a conexión que topas entre ambas disciplinas? Por exemplo, cal é a conexión para ti entre a religión e a ciencia? Imos empezar por aí. Vale, pois a min pareceme unha conexión bastante directa porque evidentemente cando un estudia anatomía, cando estudia fisioloxía, pois na perfección do ser humano, pois ao final encontra a mao tamén do creador, non? Foi un pouquiño tamén ao largo destes anos de estudo de enfermería, pois o que fun descubrindo, non? Algo que pois para min era un hobby, algo que me gustaba, o campo sanitario, e que se convertiu tamén nun momento pois de reafirmar a miña vocación, sobre todo pois tamén como crego, como cura, e sobre todo pois eso, tamén unha visión máis xeral, pois un pouquiño da ciencia e daquelo pois que como seres humanos pois tamén nos une. Entón, no punto no que estás agora, para ti tería sentido exercer unha parte, o sea, é dicir, actuar como crego ou como enfermeiro, ou para ti é necesario a nivel vital agora mesmo exercer ambas profesións? A ver, a miña vocación fundamental é a de crego, non? Eso teño claro desde pequeno. A miña vocación pois é un sí que se prolonga e que se mantén, non? Evidentemente que logo ao largo do camiño pois un vai redescubrindo, non? Pois tamén inquietudes e tamén Deus pois che vai mostrando certos camiños que tú pois tamén xenerosamente varlle dicindo pois que sí. É un camiño a veces complicado, compatibilizar. Sin embargo, cando tú eres capaz de entregarte, non, naquela vocación como cura, pois tamén xa logo tamén como enfermeiro ou pois aqueles que na docencia ou aqueles pois que ao largo pois de tantos siglos pois se dedicaron ás ciencias, pois tamén foron capaces de descubrir pois a súa vocación como curas a través pois de todos eses campos. E para rematar rapidiño, exercixes algunha vez de enfermeiro na igrexa ou de crego no hospital? Pois gracias a Dios de enfermeiro na igrexa todavía non, espero que non me toque. Sobre todo, pois eso, para que os meus fregreses estén todos ben de saúde e contentos. Aquí no hospital, algunha vez, nas prácticas, sí que me tocou exercer pois un pouquiño tamén como cura, xente que te recoñece, que quere, pois a veces falar, conversar. Mellor así, por suposto así. Pois moitísimas grazas, Carlos, e nada, aquí quedamos falando con el, que é, sin duda, moi interesante.